Unha vintena de actividades protagonizarán o Verán Cultural da Pobra. Non faltarán a música, a tradición, a maxia ou o teatro en espectáculos pensados para todos os públicos. Xullo e agosto chegan cargados de propostas na Pobra do Caramiñal. O municipio contará cun gran abano de opcións culturais para todos os públicos dentro da súa programación Verán Cultural, no que hai recollidas máis de 20 actividades. Darlle a vida cultural que lle vimos dando todos estes anos. Son actividades que teñen moi boa acollida por parte da veciñanza e tamén por parte da xente que nos visita, e é un pouco todo actividades de rúa. Están marcado nesta programación o Festival Atlántica, que xa levamos uns anos facendo o festival, e é algo tamén que resulta moi bonito en espacios diferentes, aunque temos un que é no Elma. Estará tamén o 4 de xullo no Pazo do Couto con Atenea García e na Croa de Posmarcos o día 5 da man de José Luis Gutiérrez. Invitar a toda a veciñanza que lle apetezca participar e que disfruten de toda esta programación. Vai haber folletos no cubo coa información para que a xente tamén os poida consultar, porque son moitas actividades. No Elma tamén se vai a poñer ali a información nas portas do Elma, e logo tamén temos en Cultura uns folletiños de man que a xente pode levar. O Verán Cultural Pobrense arranca co Festival Atlántica o 3, 4 e 5 de xullo, pero tamén estará moi presente a música. Vamos a comenzar con varios concertos da banda de música que se denominan concertos de verán, que temos un o 4 de xullo. O 27 de xullo van a dedicar a bandas sonoras de películas de debuxos animados. E despois xa no mes de agosto van a ter un o día 8 e rematarán con outros 2 concertos o 23 e o 29 de agosto. Estos todos serán no Cantón da Leña. Logo, no apartado de baile e música tradicional, continuamos cos espectáculos, máis ben cos encontros que realizan o Grupo Xiada, que cumprirá a súa 12ª edición e se celebrará o 12 de xullo na Praza do Emigrante, e vivirase un novo festival de verán de canto, baile e música tradicional Caramiñas o 26 de xullo no Cantón da Leña. Tamén a Asociación de Amas de Casa xa vai co 26º Encontro de Habaneras, que se vai realizar no Cine Elma. No que se refire tamén ás festas, no Carmen do Castelo temos unha actuación o 18 de xullo na Plaza do Emigrante con Brumeijo, Isabela Quín and the Heartbreakers, e no Carmen dos Pincheiros, que é o 15 de agosto, será na Plaza Alcalde II Durán con a Agencia Tributaria, Human, e rematará con un chocolate disco móvil. Tamén actuará a banda de música da Pobra o 4 e 27 de xullo e o 8, 23 e 29 de agosto. Haberá propostas para o público infantil con diferentes espectáculos nos que non faltará a maxia, o circo e o teatro. Esta programación conta co apoio da Rede Cultural da Deputación da Coruña e de Cultura do Camiño, da Xunta.